A primeira cita será en Boiro a última semana de marzo. O mércores 29 o Centro Social de Escarabote acollerá unha charla sobre os trastornos do sono, mentres que o venres 30, José Ramón González Juanatei abordará a saúde cardiosaudable no Centro Social de Cabo de Cruz. No mes de abril desenvolveránse dúas sesións no Concello da Pobra, unha ao día 11 sobre a depresión e outra ao 14 sobre saúde ocular, mentres que o 25 tocaralle a Quenda a Rianxo cunha charla sobre nutrición. Pecha o programa a conferencia sobre xenómica a cargo de Ángel Carracedo o día 9 de maio en Ribeira. Todas as sesións serán ás 6 da tarde e estarán impartidas por destacados profesionais. As persoas que van a impartir estes cursos son profesores de referencia, como, por exemplo, no caso do sono e os seus trastornos desa sesión vai a ser Mónica Antelo Martelo, no caso de saúde cardiosaudable será José Ramón González Juanatei, no caso de depresión, da sesión de depresión, é Fernando Lino Vázquez González. Na temática tamén da Pobra, que está relacionada coa saúde ocular, sería Jesús Giraldez Fernández. Tamén temos a Sergio Ginza Sanjurjo e José Manuel Fernández García no Concello de Rianxo na sesión que van a impartir a sesión de nutrición, e José Ángel Carracedo para Ribeira a sesión xenómica e medicina personalizada. Os interesados en inscribirse poden facelo xa en calquera dos 4 concellos. As inscricións ábrense a partir de hoxe e poderánse facer de forma presencial, telefónica ou tamén por correo electrónico. De forma presencial será no Concello de Boiro, no Auditorio de Rianxo, no Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal e, no caso de Ribeira, no Centro Cultural Lustres Rivas. Para facilitar a asistencia ao maior número de charlas, a Mancomunidade habilitará un autobús para os inscritos.